ainda non estamos rabiosos porque, bueno, xa son moitas veces e da rabia, porque, bueno, cando estás tan cerca de a pouco de que pite e te escapen puntos así, pois, pues, bueno, non é que non é unha razón concreta, son sempre por algo distinto, un balón parado ou un despiste, bueno, faltas de concentración que, bueno, que esperemos non botar en falta os puntos que perdemos así, pero, bueno, sí que dá moita rabia. Sí, vai haber que chegar con dos ou tres goles de diferencia a eses minutos, porque senón estamos sempre con esa tensión. E, bueno, sí, é verdad que tuvemos algunha opción para rematalos e poñerte 0-2, pero, bueno, se non consigues marcar, pues, bueno, eles despois acumularon xente arriba, e, bueno, pues, calquer centro, calquer pode pasar esas cousas, e, bueno, intentar poñer remedio a eso, estar máis concentrados, pero, bueno, tampouco é un darlle unha tecla que cambie nin entrenable, bueno, son fases de concentración, despistes, os equipos cando van perdendo acumulan máis xente, pues vanse arriba, bueno, pues, é máis difícil defender tamén, bueno, pues, é un pouco un cúmulo de cousas. Sí, me he visto así, sí, pero como tal como foi o partido, bastante controlado, sin, bueno, eles apenas nos quedaron moito peligro, estábamos bastante seguros, sólidos, por eso te digo, da rabia que escapen a 6 puntos, pero, bueno, a ver se si podemos facer bo ese empate, pois, ganando viernes aquí na casa. Bueno, cada partido é outra historia diferente, non creo que sea comparable, bueno, eles tamén están nunha situación, bueno, pues, baixaron un pouco dos resultados, e, bueno, van vir a intentar ganarnos, teñen moi bons xogadores, moi bo equipo, e non creo que sea pa un tercero, vamos, vai ser complicado, ojalá sea, pero, bueno, vai nos costar moito, se non estamos ben, pues, vai nos costar, porque, bueno, son un bo equipo, vamos. Que tal Brazalete? No, aquí no logo non recordo algunha suelta por aí, sí, pero, bueno, é o que me toca agora, bueno, con moito orgullo, vamos. Con Sergio Gil, ben, está crecendo, é un xogador xoven, está collendo cada día máis confianza, ten moi boas cousas, e, bueno, pois está se adaptando ben a xogar aí, entendémonos bastante ben, e, bueno, a intentar darlle confianza, darlle cariño, porque o necesita, e nada, moi ben, como é moi ben. Pide moitos consellos durante o partido, os entrenamientos? Non son de dar consellos, que este, sempre digo, este tranquilo, que se xogue como sabe, sempre intentar animarlo, que fago con ela, máis que con todo, vamos, que non son ninguén pa corregir nin dar consellos a nadie, bueno, é o que intento transmitirlle tranquilidade e que xogue con confianza. Bueno, sí, son xogadores diferentes, Pita acá para máis xogo, porque, bueno, é un xogador que ve moi ben o fútbol, pues, non sei, sabría decir, pero, bueno, está claro que son xogadores diferentes, con características diferentes, e, bueno, o equipo xoga ben cos dous, co que este, bueno, non hai grandes diferencias en canto ao xogo do equipo, vamos. Pues, claro, é que aí van cambiando jugadores, pero cando bueno, algún día me vai tocar a min seguro, vamos, estou preparado, hai que estar mentalizado, cando lle toque xogar, pois, rendir o mellor que un sepa e darlo todo, e o míster toma decisións, bueno, hai que aceptarlas e traballar, non, non, que, non hai máis, non hai máis historia. Sumais, ademais, tamén un novo objetivo, que é que está na mía Sabater, que tal o ves? Que... Sí, ben, estás adaptando ben, bueno, outro día xa debutou, está ca semana xa dirá máis, soltándose, pidendo confianza, bueno, pois, o normal, vamos, un pouco de adaptación ao principio, pero, bueno, é un bo xogador, que manda un bo equipo, xa non estaba xogando moito, pero, bueno, ano pasado rendiu ben, xogou bastante máis, é un bo xogador, vamos. O poder de Capillo, que está en estado de forma tremendo, máis chega, pasa, os ayuda moitísimo a hora de controlar o centro do campo rival. Sí, é un xogador que ten moito recorrido, fai moitas cousas ben, e, bueno, que siga así, e que non baixe o listón, bueno, a ver se podemos vender no verano que siga ese nivel e nada, o equipo que se aproveite dele e viceversa, vamos. Comentabas antes que el Elche tamén llegaba un poquito en crisis, ellos quizás además con un poquito de la moral baja, porque les pasó un poco lo mismo que a vosotros, ¿no? Empataron en la última jugada del partido, de penalti, igual ahí a lo mejor los nervios
Sí, home, cando os resultados non acompañan, pero bueno, sempre ves un pouco máis tensionado, con máis necesidade, bueno, é un equipo que está ten esa presión de estar arriba, bueno, non é fácil cando os resultados non acompañan, pero xa che digo, non creo que, supoño que se mañá xa lle pasará o disgusto como a nós, van a estar preparando o partido contra nós con o cuchillo nos dentes, e van vir a por todas a intentar ganarnos, e bueno, nós temos que estar a esa altura, senón non habrá moito que facer. Bueno, non sei que partido nos vai plantear, se nos vai apretar arriba, se nos vai esperar. Nós vamos a intentar facer o noso xogo, como sempre. Bueno, pois, eles sabemos que ten xogadores que tamén lle gusta xogar, que intentan ter o balón, e, bueno, pois, a ver quen é o que máis pode nesas situacións. Non sei, aí, que se te sorprende algo esta temporada, se destacas algo con respecto ás outras... Que... Bueno, o que máis destaca o Levante, porque, bueno, creo que vai vir aquí ascendido, ojalá que sea así, e que vai ascender xa pronto, vamos, porque leva un camiño de vitorias increíble. Non sei que puntuación vai acabar, pero se siga así, eu pensei que iba a ter un bache ou algún baixón despois da Navidad ou así, pero bueno, vese que están moi metidos, teñen moi claro e non baixan. E, bueno, do resto, pues, como a todos os anos, moi igualada, vai haber pelea hasta o final, pode pasar de todo, non está claro quen vai baixar, porque non hai grandes diferencias, nin os do play-off, bueno, como a todos, a estas alturas, e, bueno, cando cheguen marzo, abril, partidos, meses importantes, porque, bueno, aí xa son partidos claves, que ou te enganchas ou te descolgas un pouco, pois esperemos estar a altura, que non se repita a películas de outros anos, vamos.